Entón xa fixemos todo o do punto 6, definir os diferentes niveis, modificar algúns elementos dentro deses niveis. Agora vamos facer isto outra vez, non? Eh, para deixar soas as curvas de nivel, o cal me interesa a min para despois poder con outro programa calcular orientacións, pendentes e demais. Entón, vamos a ver como estaba a cousa. Aquí, no visualizador de niveis, recordemos que aquí podemos velos ou non, ou, ou non velos. Entón, vamos ao botón dereito, todos desactivados. Vamos a toponimia, a ver que temos. Temos isto, entón vamos modificar, e vamos a chamar, isto non sei que pode ser, vamos a ver. Isto a ver si vendo a lexenda de outro mapa hai algo que nos oriente. Pois non. Ben, pois vamos por calquer nome. Entón, sobre o visualizador de niveis, clic dereito e abrimos o administrador de niveis. Este que se chamaba toponimia, vamos a modificar o nome. Clic sobre toponimia e vamos a poñer descoñecido. Non sabemos o que é, descoñecido. E aquí en toponimia 2 vamos deixar chamar toponimia só, porque non hai máis niveis que se chamen toponimia. Non podemos ter dous niveis co mesmo nome, claro. Ben, isto ademais como non nos interesa, vou no eliminar. E así elimino tamén este nivel descoñecido. Se nós facemos niveis que están vacíos, por exemplo aquí, nivel novo, e que non teñen información ninguna, ben, dándolle a editar e seleccionar todo, e logo damoslle a suprimir, por exemplo, ou aquí a este botón, suprimir nivel, damoslle, e suprime todos os que están vacíos, os que non teñen información. Os que teñen información, aínda que esteñan seleccionados, como estes que están todos seleccionados. Vemos aquí, pois non pasa nada, non nos elimina. Entón, se queremos eliminar o nivel descoñecido, o primeiro que temos que facer é que non teña nada. Para iso, vamos a activar únicamente o descoñecido. Vamos aquí a axustar vista e damos co punteiro, facemos así, arrastrando, clicamos e arrastramos hasta coller todos os elementos. E damoslle a suprimir. Entonces, ahora, descoñecido, pois está valeiro. Como vemos, porque xa non está en negrita. Entón podemos darlle botón dereito administrador de niveis e clicamos sobre descoñecido e eliminamos. Ben, agora o que vamos facer é ver as curvas de nivel. A mí interesa meter unha capa que se chame curvas de nivel que únicamente conteña curvas de nivel, nada máis. Vamos a ver no axustar vista. Efectivamente, aquí temos curvas de nivel, pero temos tamén as cotas. Eu non quero ter as cotas. Entón vamos mandar as cotas para outro lado. O que vamos facer é crear un nivel que se chame cotas, para o cal temos que clicar no botón dereito sobre visualizador de niveis, administrador de niveis, e crear un novo nivel aquí, ou ben aquí. Este vamos a chamar cotas. E agora o que vamos facer é
como fixemos antes, editar, recordemos como fixemos antes, modificar debuxo con editar, seleccionas un atributo e cambiar atributos de elementos, como a paleta de pintor, non? Entón vou mandar as cotas que están nas curvas de nivel para a nova carpeta que ainda non ten información, por eso non está en negrita, que se chama cotas. Vamos a editar, seleccionar según atributos, en cotas non hai nada, e en curvas de nivel, donde vamos a seleccionar información, entón vamos a buscala, aquí está, seleccionamos curvas de nivel, ben, e temos que seleccionar algún atributo que diferencie o que queremos separar, non? As curvas de nivel son liñas e as cotas son números que funcionan como texto. Con isto deberá ser suficiente. Vamos a probar. Ben, fixámonos que xa mudou a cor, non? Vamos a facer un zoom para ter certeza deso. Efectivamente. Entón vamos mandar as cotas para aquí. Isto podemos cerralo. Aceptar. Ben, como as mandamos? Coa paleta de pintor. É dicir, cambiar atributos de elemento. Clicamos. Non vamos a modificar a cor ni nada, nin o tamaño, ni nada. Simplemente vamos a pasalas de curvas de nivel para cotas. Vamos de aquí. Clicamos fora. Vamos a desactivar cotas e vemos que xa non está en curvas de nivel, que é a que temos aquí activa. Por tanto, xa mandou as cotas para o novo nivel cotas. Ben, como esta cor é un pouco dificultosa para traballar con fondo branco, pois vamos modificar tamén a cor, as curvas de nivel. Pero antes, vemos que aquí quedou algo aparte das curvas de niveis. Entón vamos ver que é isto. Vamos ver que son estas cousas. Uns circuliños. Ben, se non sabemos o que é, pois temos dos opcións. Unha é poñer o punteiro sobre ele encima, entón xa nos hai información. Dícenos que estos son células, que é un tipo de gráfico. Son células que están en curvas de nivel, no nivel definido por nós como curvas de nivel, como ben sabemos, porque é o único que temos activo. En isto non o queremos aquí, entón o que vamos facer é sacalo de aquí. Entón, vamos ir a administrador de niveis, vamos crear un nivel que vamos a chamar células. Ben, xa está creado. Vamos ir a editar, seleccionar según atributos. Ben, vamos a seleccionar elementos do nivel que nos chamamos curvas de nivel. E para diferencialo, pois, vamos a ver se hai unha que é célula, non? Esta é célula compartida, isto non é, isto non, verdad? Mira, podemos probar, comenzar, non pasou nada. Ten que haber unha que é célula, aquí a temos célula. Vamos a comenzar e vemos que xa seleccionou. Moi ben, podemos cerrar aquí, aceptar. Vamos a ver que estén seleccionadas estas células, xa se ve que mudaron para rosa, entón están seleccionadas. E vamos pasalas para a capa, para o nivel de células que creamos, non? Como sempre. E aquí seleccionamos células. Clicamos fora. E xa están aquí, en células.
Ahora sí que só temos curvas de nivel. E o raster atrás, pero bueno, iso non nos afecta. Vamos facer un zoom por se acaso. Ben, e agora sí vamos modificar a cor. Ben, como agora só temos na capa activa curvas de nivel, as curvas de nivel de cor amarelo, pois podíamos pensar que indo a editar en seleccionar todo, pois xa teríamos seleccionado o que nos interesa, pero ao darlle a seleccionar todo, selecciona absolutamente todo. Tamén o que non vemos, a información que hai en niveis que non vemos, por exemplo. Tamén seleccionou coordenadas, construcción seleccionou todo. Entón non podemos usar ese comando. Clicamos aquí. Ben. O que si podemos facer é facer un zoom así máis pequeno e simplemente usando o punteiro, clicando e arrastrando de forma que nos aseguremos de que seleccionamos todos os elementos que nos interesan. E agora vamos modificar atributos. Neste caso, vamos a desactivar nivel para que non nos lo mande a outro nivel. Nos queremos que siga aí en curvas de nivel. O que vamos é a modificar a cor. Hai que ter cuidado porque aquí hai curvas mestras e hai as curvas normais que teñen grosor diferente. Entón hai que ter cuidado de non modificar o grosor para que sigan tendo o grosor diferente. Só vamos a modificar a cor de todas. Vamos a seleccionar esta. Damoslle, clicamos outra vez e vemos que xa modificou a cor. Ben, vamos ver como queda. Clic dereito, todos activados. A ver, facemos zoom. Ben, tal vez quede excesivamente grosso. Entón vamos a modificar o grosso das líneas. Clic dereito, todos desactivados. Activamos só curvas de nivel. Para saber que grosor teñen, pois vamos a información, clicamos sobre o elemento, vemos que ten un grosor de 1. Vamos a pasar as curvas de nivel normais de grosor 1 para grosor 0. Entón, o que vamos é a seleccionalas por un atributo que é a diferencia das curvas mestras. As curvas mestras teñen un grosor de 3. Ben, pois, polo grosor xa podemos diferenciar curvas de nivel normais das curvas mestras. Entón, vamos a ir a editar, seleccionar según atributos, o nivel e curvas de nivel, e aquí non vamos a seleccionar nada, ou a seleccionar todos, da igual, non seleccionar ningún, clic dereito, non seleccionar ningún, porque vamos a seleccionar por grosor. Entón, as que teñan grosor 1, que son, como vimos con este botón de información, as curvas normais. Estamos a comenzar e non pasa nada. Iso quere decir que non ten información suficiente para seleccionar elementos. Entón vamos a ir aquí e vamos a seleccionar línea, son líneas. E damoslle a comenzar. E vemos que non pasa nada. Iso quere decir que non son líneas. Iso quere decir que son curvas. Entón voulle dar a curvas. E doulle a comenzar. E novamente non pasa nada. Iso quere dicir que non son curvas. E tamén quere dicir que non sabemos o que son. E podemos miralo con información. Son cadenas de líneas. Pues vamos a ver. Cadenas de líneas. Damoslle a comenzar. Efectivamente son cadenas de líneas. Porque ahora sí que seleccionou
as curvas de nivel, cadenas de líneas, que teñen grosor 1, que son as curvas de nivel normais. E deixo sin seleccionar as curvas mestras. De todas maneiras, aquí como só temos curvas de nivel, pois o que podíamos facer era seleccionar todo e darlle a comenzar. Ben, por tanto aquí, como estamos discernindo únicamente por unha cuestión que é o grosor entre elementos que son do mesmo tipo, pois poderíamos xa directamente seleccionar todo e darlle a comenzar para diferenciar. Ben, como xa temos seleccionado o que queremos, F9, aceptar. Vamos aquí e non lle vamos modificar a cor, entón vamos a desactivar isto, senón que o que vamos facer é modificarlle o grosor. Vamos pasar de 1 para 0. E clicamos fora. Agora xa son moito máis finas. Ben, agora vamos facer o mesmo coas curvas de nivel. Vamos pasalas de 3 para 2. Por exemplo, a ver como queda. Entón, editar. Primeiro vamos a deseleccionar isto, clicando fora. Vamos a editar, seleccionar según atributos. E vamos a modificar que seleccione as que teñen grosor 3. Vamos a comenzar. E aquí están seleccionadas. Cerramos aquí. Vamos a paleta de pintor. Paleta de pintor. E grosor. Vamos a poñer que señan de grosor, estaban en 3, recordamos. Vamos a poñelas en 2. A ver como queda. Clicamos fora. Damos outro clic para ver como quedan. Vamos a activar todo para ver no conxunto se quedan ben. Todos activados. Bueno, pues parece que non queda mal, non? A ver. Tal vez é demasiado grosso. As curvas de nivel mestras. Podemos poñelas como un logo. Vamos a poñer como todos desactivados. Curvas de nivel. Editar. Seleccionar según atributos. Estamos no nivel curvas de nivel. Seleccionamos todo. Ou se queremos cadena de líneas, como queiramos. E as que teñen grosor 3 non, agora xa teñen grosor 2, porque lle cambiamos antes o grosor. E aquí está. Ben, vamos á paleta de pintor. Grosor de 2 vai pasar para 1. Clicamos fora. Volvemos a clicar. E agora xa son de grosor 1. Podemos comprobalo tamén con isto. Curvas de nivel, estilo 0, grosor 1. Estas en información, estilo 0, grosor 0. Pues ya está.